Eu falo, canto, penso e escribo en 4 linguas. E cando comecei a escribir en galego, pois non sei, non recordo ben, pero sempre escribín nestas 4 linguas. E eu sempre teño extrañas teorías. Por exemplo, creo que todos os bebés entenden alemán, así que falo con eles en alemán, aínda que teñan 2 días e non teñan nenos. A vida coas linguas así non é moi doada, pero estou moi afeita a isto. E raro é o día que non fale como mínimo 3 linguas. O que máis me gusta é escribir teatro. Neste momento estou escribindo unha obra de teatro en alemán que se chama Grüne Bühnen für Van Gogh, Xudías Verdes para Van Gogh. Xa ten agora que está rematada e aínda estou montando pezas. Ten 66 páxinas, son 3 horas no teatro, pero en Alemania non importa porque fan estas cousas. E necesitan sempre obras de teatro. Teño tamén, falou un queixo, que son pezas de teatro entre cachondas, cómicas e poéticas rimadas. Son diferentes pezas pequenas e grandes para que traballen nas escolas. Estou traballando tamén unha cousa moi interesante que é un libro catrilingüe que se chama The Garbage and Me, que escribín a bordo do barco sirio de Greenpeace no ano 96, cando foi o problema do lixo que caeu encima de nós. Entón, este libro foi ilustrado por unha mariñeira de Greenpeace que se chama Joy de Goose. Estou escribindo agora o libro en inglés, outra vez, en alemán, en galego e en castelán, para ver se se pode utilizar, por exemplo, como libro escolar. Estou intentando ter liña por liña que máis ou menos vaya o texto igual. A miña novela Pomerania, meu amor, xa a teño escrita en alemán e tamén en castelán. É un problema para min todo este tinglado de linguas, porque eu non quero estar aquí ao final do mundo únicamente. Eu quero estar en Alemania, quero estar nos Estados Unidos. E agora mesmo estou aprendendo a escribir un guión, pero estou lendo e aprendendo en castelán, pero tamén teño que facelo en inglés, porque teño un proxecto que é unha grande película que nunca se fixo, Vicente e Vicentina, a expulsión dos xudeos de España no 1492. E estou intentando pensar a ver con quen quero facer a película, e creo que a quero facer con Spielberg. Creo que vivo poéticamente na natureza, entre plantas e nenos pequenos, que é o que máis me gusta, estar cos nenos pequenos. E estou pensando que España é o único país que neste momento ten os nenos totalmente empechado entre paredes de plástico, non están na natureza, nin están coa súa xente, e ás veces comeza a ir aos sitios estes ás 4 meses. Eu quería que tivesen unha vida moito máis bonita e que vivesen na natureza e nas súas casas, como é normal. España está facendo un gran problema para o día de mañá, facendo isto cos nenos. Pero isto tamén é literatura. E eu son literato.